carrera de baile ni de canto. Pues bastante complicado, é a primeira vez que traballo con rapaces tan xoves, sobre todo que non son profesionais, entonces leva moitas horas e moito traballo realizar estas coreografías. É o máis difícil de dirixilos? Pois que os rapaces non teñen tempo cos estudios, teñen que compaxinar as clases particulares, os exames, os ensaios todas as semanas, un sinfín de cousas. Son moi xovenciños. Al final o resultado é bo? É moi bo, bueno, moi bo, sen dúbida. E de feito, como unha imaxe vale máis que mil palabras, que é mellor que escoitar un anaquiño máis deste gran temazo, Iria, que se chama... Allí me colé. Veña, pois vamos a escoitar un boquiño máis antes de facer un xogo que teño por aquí guardado. Artistas, eles teñen entre 13 e 18 anos e todos veñen a última, non todos preparadísimos, perdón que vos corte aquí, pero eu quería un momentiño coro, un momentiño, xa sabes que o bateño quería ir en directo, senón non sería Javi Rocha, que, claro, quero facer un xogo con vos, pero vou vos poñer un compromiso, estades preparados? Sí, claro. Bueno, pois veña, todos vamos ir para aquí, eu aquí, todos aquí a este lado, a este ladiño. Eu vou dicir unha canción de Mecano e vostedes, como moito, un segundo de tempo para responder e cantala, sí? ¿Entendido? ¿Sí? Pues venga, cruz de navajas. Cruz de navajas por una mujer. Cruz de la luna. Luna. Una rosa es una rosa. Quise cantar la flor más tierna de rosas, pensando que de amor no me podría pinchar. Y mientras... Maquillarse, maquillarse. Sombra aquí, sombra allá, maquillate, maquillate. Un espejo de cristal. Mujer contra mujer. ¿Quién detiene palo? Para eles, porque eles son os protagonistas deste musical e dende logo que superaron con creces este reto, sábense a perfección todas as cancións de Mecano, así que non vos lío máis e continuade co vos ensayo, vale? Moitas grazas, adiante, cando que irades. Non fallaron unha, Javi. Eu xa te digo que tampouco fallaba, que son super, super fan de Mecano. E cando son as 8:01, cruzamos de novo toda Galicia. Hai que ver que facilidade.